Veciños e veciñas de Alousa, na parroquia das Encrobas, en Cerceda, sufren dende fai máis de 3 décadas a contaminación producida pola central térmica propiedade de Unión Fenosa. No último ano foron moitas as protestas protagonizadas por este grupo de apenas 2 dúcias de casas que viven a escasos metros da central e do parque de carbón. Vivo enfrente a unha central térmica e enfrente a un parque de carbón. Por se vedelo paraíso natural no que vivimos. Este é o paisaxe co que me levanto todas as mañás. O principal son o polvo de carbón e o que sale pola chimenea, que parece ser que é moi tóxico. O domingo, a Alousa amaneceu coberta de folerpas brancas, procedentes da cheminea da central térmica, algo que xa se producira en ocasións anteriores. Analizadas as mostras recollidas, comprobouse o alto contido en arsénico, titanio, chumbo ou mercurio, entre outras sustancias, e un pH inferior a 1,5 en contacto coa auga, o que proba o alto grao de acidificación que provoca no entorno.